Ela é Alejandra Garrido, esta é a súa galleta solidaria. Esta pontevedresa forma parte da campaña Galletas contra o cáncer de mama, unha iniciativa na que están a participar máis de 30 reposteiras de toda España, co obxectivo de recadar fondos para loitar contra esta enfermidade. Xa levaban varios anos pois dicíndome participa, non te veña, tal, eu dicía que non tiña tempo, que eu teño traballo, fillos e máis cousas e non tiña tempo, pero bueno, ano pasado dixen, veña, se me comprometo a facer algo, ao final lo faz, buscas o tempo donde sexa. Entón, pois aí estamos, bueno, este ano volveron a dicirme se foi unha actividade moi gratificante, ves que cada año se consegue máis diñeiro para investigar, que aparte ninguén estamos libre de que nos toque mañán. Esta iniciativa naceu hai 5 anos. A recadación foi aumentando ano tras ano, dende os 2.000 euros ata os 30.000. Cada ano o obxectivo é conseguir como mínimo o recaudado do ano anterior. O ano pasado o obxectivo eran 12.000 euros, porque era o que conseguimos 30.000, entón este ano o obxectivo é conseguir mínimo 30.000. Cunha estética sinxela, pero con moita historia detrás. Así é a galleta de Alejandra Garrido. A verdade é que buscas, como hai que facer tantísimas, buscas unha galleta sinxela, entón, bueno, pues un corazón porque, non sei, co amor, co cariño con que nos facemos as galletas, o lema é que me gusta a min, vamos. Nada máis, sinxela, con papel de azucre, non complicarse con glasas ni nada, porque eu teño compañeiras que sí que fan pues, con glasa, con fondant, pois cada un dispón dun tempo e adaptas a túa galleta ao tempo que tes, claro, para poder cubrir pues, todas as que te pidan. Esta reposteira pontevedresa uniuse a esta causa o ano pasado. Entón conseguiu vender 500 galletas, unha cifra que está disposta a superar. Este ano, por exemplo, tiven xente do ano pasado que sen ver a galleta, sen saber a galleta, xa te decía, eu quero, se non a miraches, que da igual, que a xente non, ao final, pues vale, intentas que a galleta sea bonita, que sea rica, pero a xente, ao final, é o que menos ve a colaboración para o que é. Todos os que queiran mercar esta galleta e contribuir á loita contra o cáncer de mama poden facelo a través do Facebook de Alejandra, Mis Deseos Dulces ou en 4 tendas da cidade, na Tía Cafetería Citania, Óptica Revenga e Party Fiesta. Os encargos repartiránse ata o 19 de outubro e o prezo é de 1,50.